Varias serán as novidades que presente este ano a Carreira Popular de Santa Uxía. Unha delas será o cambio de percorrido, para evitar así que se produzan as problemáticas restriccións de tráfico no casco urbano da cidade. Temos un circuito novo, vai a ter a salida na Rúa Mariño de Rivera, desde a Rúa Mariño de Rivera baixará por Rosalía de Castro hasta o Malecón. E do Malecón haremos un circuito moi parecido a todos os anos, solo que a volta non entraremos na calle peatonal, será todo polo Malecón, iremos todo polo borde da costa, hasta o final de Coroso e volveremos. Como novedade, eu creo que acertamos con un circuito diferente, tamén homologado, dos 10 km, que vai a permitir a entrada e salida dos vehículos ao que é o porto e, polo tanto, facilitando unha das eivas que en moitas ocasións este tipo de carreiras ocasionan a outro tipo de usuarios e, polo tanto, creo que teñen todo o necesario para, como todos os anos, ser unha proba do interés de todos os participantes. A proba que este ano chega a súa 20ª edición forma parte do Circuito Provincial de Carreiras da Deputación da Coruña e tamén do Circuito de Carreiras Arousa Norte. Nela tomarán parte todas as categorías, dende os máis pequenos aos veteranos, prevéndose unha participación próximo ao milleiro de corredores. As inscricións poderán realizarse ata o xoves 28 de setembro a través da web municipal www.ribeira.gal ou tamén en www.msports.es.